dos libros. Esta mañá desimos falar de libros, pero dende o punto de vista dunha editorial santiaguesa compostelana, Tulipa Editorial. Isabel Patiño, moi bons días. Hola, bons días, Ramón. Encantadísimo de recibirte novo con moitos libros de Tulipa Editorial, unha editorial, bueno, de Isabel Patiño, pero, digamos así, picheleira, santiaguesa, compostelana, non? Bueno, sí, está entre Santiago e Cacheiras, andamos aí, entre as dúas cosas, está ao ladiño. Da zona, somos as dúas están moi ben os dous lugares. Oye, cantos libros, ahora imos falar dos libros de Tulipa Editorial que están percorrendo o mundo, algo que me comentabas, sorprendente, pero ao mesmo tempo me imagino que moi emocionante, non? Sí, vamos a ver, en primeiro lugar vou a falar da colección 10x15, que son poemas bilingües, que empecé, sabes que a editorial apenas leva 2 anos e medio de andadura. Entón empecé primeiro con poesía. A poesía é o fundamental da editorial, pero tamén temos novela algún algún libro de relatos. Entón, a colección 10x15 agora mesmo está acabo de estar en Liber, en Madrid. Os libros tamén foron para Frankfurt, para a feira de Frankfurt, que foi hai unhas 2 semanas e pico, se non me equivoco, e agora, de Liber saquei un novo libro, porque esta é unha colección bilingüe, están feitos todos en galego, en outro idioma, son uns cadernos pequeniños, pois témolo en chino, en italiano, en español, en francés, en inglés, en farsi e máis islandés. Madre mía. En farsi, o de farsi é o que saiu de Liber, pois ali falando con unha autora que é María Victoria Caro. Empezamos a falar porque a min apetecíame moito traducir algo do árabe, do persa e o farsi. Entón ela, pois a verdade é que moi amablemente pois estivemos falando e tal, e sacamos un libro co que ela vai a levar ou co que ela acaba de estar nunha das feiras máis importantes dos países dos Emiratos Árabes. Dos Emiratos Árabes. Sí. Este libro que tes agora na man, que está en farsi. Este. Entón, eso por un lado, o sea, está o galego, porque vai en galego tamén, está traspasando fronteiras. Eso é moi importante. É un libro, un poemario moi de corazón, é poderoso. É un poemario que recomendo que a xente pois o coñeza. Logo, o seguinte é O prezo do inverno de Elías Nor, que Elías Nor é un galego de Cangas, que leva vivindo en Islandia xa uns anos, e que ali levou varios premios, e que traducimos agora, fixemos esta traducción tamén bilingüe que se presentará en Culturgal. Vamos a estar en Culturgal presentando todas as novedades. Entón, pois ali teremos o noso stand para o que queira chegarse xunto a nós. Tamén vou facer hai novos proxectos en marcha, que son unhas camisetas con frases de mulleres galegas pero vivas, non frases de mulleres de persoas que xa non están. Que o lógico, sempre se fan as cousas da xente que non está. Sí, pero está interesante a xente que está. Exactamente, a xente que está agora mesmo na cultura, sobre todo na cultura galega. Despois vai haber unha reedición dos Afluentes, que é en francés, que é de Vicente Vázquez Vidal, que xa esgotou. Este rapaz é boísimo, é un poemario moi fala das relacións, fala os afluentes como os afluentes dos ríos, fai un paralelismo cas relacións de parella. Entón vamos a reeditar este libro, xa sairá tamén agora, está a punto a piques de sair, con un novo poema e con un prólogo de outra poeta galega, que é Claudia González Caparrós, que fixo a traducción de este agasallo que lle dou ao meu corpo, de Robin Myers, que é o que temos en inglés en galego. Entón, estamos así, en este caso temos xa todos estes idiomas, irei ampliando, teño moitas gañas de sacar un en xaponés. Eu o que quero é sacar as maiores linguas, as maiores linguas posibles xunto co galego. É dicir, vencellado sempre, o galego sempre e con outra lingua. Sempre, sí. Entón, pois agora mesmo temos 7, espero seguir medrando con esta colección e que a xente se anime a mercalos e a coñecer, porque son todos autores, algúns son noveles, outros xa teñen premios, pero que son xente
vamos a ver, eu sempre ten que conectar comigo a poesía, non? Porque senón para mí non ten sentido publicar algo que non me di nada. Bueno, eu penso que son todos moi diferentes, pero moi interesantes. E a poesía sempre é algo que nos axuda moito. A min ten axudado moito na vida, non? Estás nun momento, lees unha poesía, evadeste, a poesía faite conectar cos teus sentimentos, contigo mesmo. Bueno, eu penso que ter un libro ou meter a poesía na túa vida é algo fermoso e que che dá, pois, benestar. Bueno, pois a verdade é que unha fabulosísima proposta de Tulipa Editorial, enseñar a poesía, o galego co mundo. Nos traes tamén outro libro, verdade? Si, traigo o primeiro libro de María Xosé Queizán, unha muller moi recoñecida a nivel galego, a nivel nacional, que ela ten publicados moitos libros en galego, moitos libros ten en inglés, ten en outros idiomas, pero non tiña nada en castelán. Co cal, sacamos esta novela que é Semejanza, que era a semellanza. En castelán é o primeiro libro, ela ten unha muller ten 80 anos, é o primeiro libro que se lle saca en castelán. Entón tamén me gusta apoiar a xente galega que non ten publicado en outro idioma, porque eu creo que é moi importante sacar as persoas que teñen un nombre, que son grandes escritores e escritoras afora, para que coñezan o bo que temos en Galicia. Eso a veces non se fai, neste caso nunca se había feito. Co cal estou moi contenta con esta novela e con María Xosé por confiar en min, unha editorial tan pequena, a súa obra. E logo temos un poemario que a min tamén me emociona moito, porque é o que presentamos o ano pasado en Culturgal, que 50 poemas en galego de Luis García Montero, un dos poetas máis importantes a nivel español. Unha persoa que está sempre co seu tempo super ocupado e tuvo, a ben vir a presentarnos o ano pasado este poemario maravilloso que el mismo seleccionou e que próximamente tamén presentaremos en Madrid na Casa de Galicia. Co cal, eu teño moi poucos libros editados, pero os que fagos con moito cariño. É certo que tamén teño persoas que me axudan alrededor, non? Neste caso, no de Luis, pois foi Antón Sobral. No caso dos de 10x15 empezou comigo neste proxecto Juan Bello, e logo moita xente que me asesora e que me apoio. Entón, aparte de ser unha paixón para min, pois eu ter esas persoas, eu agora pertenezco a AGE tamén, Asociación de Editoriais Galegas, co cal tamén me sinto moi arroupada a ser unha novel neste mundo, pero que estou con moita ilusión e espero sacar moitos libros e que a xente se anima a ler moito. Bueno, pois a verdade é que son boísimas novas que nos trae Isabel dende Tulipa Editorial, que saben vostedes que percorre o mundo tamén esta editorial galega. Isabel Patiño, moitísimas gracias por ternos a cultura a Radio Onda Cero. Gracias a vos por facer que isto chegue ao mundo. É o que queremos, non? Que a literatura, a lectura e a escrita recorra o mundo. Gracias. Gracias. Todos los libros, todos los libros. Lee el Noble. Más de uno Compostela.